localizar Galicia. Máis dunha vez escoitamos falar de internacionalización empresarial como argumento para a defensa da supervivencia da nosa estrutura productiva. Non se trata só de vender fora, senón de implantarse fora para garantir a fortaleza e futuro daquelas empresas que queremos sigan sendo nosas, sen desmantelalas, xerando emprego e oportunidades aquí mesmo. Paradoxalmente, iso que prácticamente ninguén cuestiona xa no eido económico si se pon en cuestión no eido político. Pola contra, estar fora en as mellores condicións posibles, transmitindo as mellores ideas e ambicións, é un requisito indispensable para encarar os desafíos do presente. O goberno anterior, que avanzou nesa liña con maior ou menor fortuna, deixou un sabor agridoce. Acertou delimitando físicamente os espazos de representación da acción exterior e da inmigración, aínda que fallou na incorporación do factor diaspórico á acción internacional, alentando neste aspecto un conservadorismo estratégico inaudito. A falla de recursos é unha mala excusa para desandar o camiño iniciado, aínda que o goberno galego teña como primeira misión procurar o benestar dos seus cidadáns, o campo de xogo vai moito máis alá do noso territorio específico. A importancia da acción exterior, a simple vista desvalorizada no organigrama institucional actual, é determinante para o futuro de calquera colectividade. Non é un problema de nacionalismo ou non nacionalismo, senón de ulir as tendencias en curso e incorporarse a elas con actitudes proactivas. Hai moitos estados mexicanos, poñamos por caso, nada sospeitosos de nacionalismo, que contan con delegacións propias nas avanzadas económicas do mundo actual, tanto en Europa como en Asia. Debemos evitar esta distorsión. As mensaxes poden ser diferentes, pero o instrumento pode ser útil para todos. No que atinxe a diáspora, urxe pular un cambio histórico, diferenciando a dimensión asistencial daquelas que inciden na súa consideración como capital relacional e aproveitala plenamente con todo o galego que hai fora dos nosos centros, que é moito e de gran valor. Case todo pode suplirse con ganas e estrategia, pero estas tamén deben formularse con realismo e sentido de futuro, fuxindo das precipitacións, pactando compromisos co máximo das unanimidades posible e con plena conciencia do tempo en que vivimos, entendido este nun sentido necesariamente máis amplo cos nosos lindes xeográficos. Se Galicia é a nosa empresa, apostemos por facer dela unha marca global exitosa. Esa é a premisa.